Eras unha vez un neno de Allariz. Queco, que así se chamaba, decidiu unha tardiña camiñar cara ao castelo. Nada máis traspasar as portas, unha néboa pecha o transportou a un enorme tronco. Mirou dende alí o río, as casiñas e as terras labradas. Seguindo o camiño que bordeaba o tronco, atopouse cunha nena e preguntoulle: «Quen vive nese tronco?» Ela contestou: «Viven elfos, gnomos e fadas», sinalándolle a unha delas. «E onde leva ese camiño?» preguntou Queco. «Leva ao río e á estación do tren», respondeu a nena. Queco camiñou pola elevada pasarela, dirixíndose á estación, mentres observaba ao seu arredor. Na estación non había ninguén, aínda así Queco decidiu montar no tren. Nada máis comezar a viaxe, a néboa deixaba entrever unha espesa capa de neve que cubría todo ao pasar. Xa era noite e as luces iluminaban ao lonxe unha vila en festas. Os animais do bosque miraban atentos o paso do tren. E Queco saudábaos ao pasar. Xunto a unha granxa parou o tren. Queco baixou e decidiu seguir por un camiño sen saber onde o levaría. A senda levaba a casa do palpador. Pero, sorpresa, nada máis chegar, de novo unha espesa néboa transportouno ao polo norte. Sorprendido con tanta neve e rodeado de osos e iglús, mirou ao seu arredor buscando axuda. Acordouse dos seus pais e do preocupados que terían que estar e decidiu camiñar pola neve ata a cova dos osos polares, e alí as fadas fixeron novamente a súa maxia e, sen saber como, apareceu a carón das casiñas ao pé do castelo. Queco xa non estaba perdido e, mentres camiñaba dirixíndose á súa casa, deixando atrás o castelo, pensaba: «Viaxei por unha vila de conto.